Bueno, antes de nada, dicir que o barrio do Bon Vivir é, ou pretende ser, un proxecto documental e creativo sobre a vida no barrio de San Pedro, ¿no? Que partiría das historias e das experiencias de vida das persoas que viven nel e que tomaría pues, o teatro, a danza, a performance e outras artes afins como ferramentas de traballo. A nos gustanos, bueno, antes de nada, porque como hai moita xente conocida, te vamos a presentar. Somos un colectivo informal, do barrio do Bon Vivir. Eu son Andrea, son investigadora especializada en teatro e performance, en estudos culturais e en estudos feministas. Veio tamén do teatro. Formei precisamente na Rúa de San Pedro, en Espacio Aberto, na Escola de Teatro e Danza. Un profesional durante un curto espazo de tempo e ademais un profe de teatro pois, en coles, en asociacións e demais, ¿no? E Sandra, que completa o equipo. Bueno, son Sandra, tamén do teatro, formei na mesma escola que Andrea, en Espacio Aberto, e levo, pois, sempre digo 15, porque me conto que levo 2 anos dicindo 15 e xa son 17 anos dando clases de teatro. E dou clases de teatro, pois, son a directora, a profesora en todo Casa que Facer en Negreira na Escola Municipal de Teatro, e aí levo xa por 7 anos, e en coles tamén, en asociacións. Entón, son de teatro, escribo as miñas obras, todos os que están escribes a mí, entón traballo con xente, pois, que realmente non son profesionales de teatro, e está participado, ¿no? O sea, facemos traballo desde menos de 3 anos ata xente de 60 pico. E xa me confiará, e aparte, pois tamén son actriz, tenho unha pequena compañía que estamos ensaindo con Paula San Martín de Novela Didáctica e que tamén escribimos os nosos propios textos e oriunda de Negreira e vivo San Bueno, pois, como dicía, a nos gustamos pensar no barrio de Bon Vivir como un laboratorio de creatividade cidadana, ¿no? Para que o mellor non esteades familiarizados ou familiarizadas co que son os laboratorios cidadáns, así a grandes brazos pode dicirse que son espazos de encontro onde persoas con distintos coñecementos e diferentes grados de especialización deses coñecementos se xuntan, se reúnen para facer cousas xuntos, para fedellar, ¿no? Para fedellar xuntas, ¿no? Non sei, poñamos por caso pues, un barrio urbano dunha grande cidade onde pues, hai no medio un pequeno solar abandonado, sen vida, sucio incluso, ¿no? Que hai algún grupo entre veciños e veciñas de pena, ¿no? Como se podía facerse algo interesante, non temos zonas verdes, o mellor de esparcimento alrededor, podería ser unha delas, pero está un desastre, e entón, desde un grupo, a mellor empeza pues, entre 2, 3, a armarse a idea, ¿no? De que oye, pues, ¿por qué non probamos a hacer esto? ¿Por qué non? E acaba creándose, generándose unha comunidade, ¿no? De persoas que poden ser pues, desde unha enxeñeira ata persoas jubiladas de diferentes ámbitos profesionais diversos que teñen en ese momento tempo para dedicarse a algo así, hasta artistas ou, bueno, que pues, se xuntan e dicen vamos a convertir este espazo en algo útil, algo que o barrio, que beneficie o barrio, a vida nel, pues imaginar de pais nais, que beneficie de un parque, bueno, pues acabar conformándose unha comunidade de traballo que unida, pois, pensa e ademais fai cousas para transformar ese espazo, ¿no? Pues esos son os procesos que poden ponerse de exemplo, como exemplo, de que se producen a través de, ou a partir de laboratorios ciudadanos. Bueno, o mesmo espazo no que estamos hoxe, Matadero Compostela, é en si mesmo un laboratorio ciudadano, un viveiro de iniciativas, de proxectos de tipo participativo e colaborativo, onde conviven pequenas comunidades de persoas que decidiron para traballar xuntas en torno a
diferentes cousas, non? Un momento para o Matadoiro de transición, porque esta comunidade, a través das asambleas, está ainda decidindo cal vai ser o futuro da casa, non? Cal pode ser o modelo de xestión máis acaído para a casa, para asegurar a súa continuidade, e, por tanto, están intentando definir a identidade, non, do espazo. Pero eu creo que xa, dende a súa mesma apertura, hai xa uns meses, Matadoiro Compostela dialoga con esa vocación de proximidade, de rede, de ciudadanía, ¿no? Que teñen xa espazos pues, de producción e intercambio de saberes críticos, como poden ser pues, dentro xa con trayectoria consolidados como pues, Intermediario Matadero Madrid ou mesmo Medera Prado. Son centros evidentemente xa están apoiados pola administración pública, contan con pasta e demais, pero bueno, creo que sí, que xa dialoga con ese tipo de dinámicas que se producen a partir destes lugares, ¿no? Entón, bueno, o barrio do Bon Vivir nace pues, do desexo, ¿no? de traballar man con man co tecido social do barrio onde se ubica Matadoiro, ¿no? O barrio de San Pedro. Entón, partimos pues, un interese explícito sobre o contexto local e queremos concretar ese interese na creación, na formación dunha plataforma dun grupo de traballo de vecinos conformado por vecinas e vecinos do barrio que, por un lado, teñan moita ganas de pasalo ben, que se vai tratar tamén de disfrutar, e que polo outro teñan un interese real en pues, explorar e dar a coñecer o día a día no barrio, ¿no? Desde unha perspectiva íntima, ¿no? A partir e a través das súas propias experiencias de vida no barrio, dos seus relatos de vida, ¿no? Das súas vivencias. Entón, bueno, do que se trata en definitiva é de implicar a comunidade local nun proceso de investigación e de reflexión colectiva que, bueno, non consiste únicamente en pensar o barrio en sesións de debate ou de conversas ou en falar, ¿no? En discutir, que tamén, pero consista sobre todo en sair ao barrio a facer cousas xuntos, ¿no? Experimentar, ¿no? De maneira práctica e real outras maneiras de contar, de relacionar, de entender, de habitar o barrio de San Pedro, ¿no? E aquí entra a nosa aposta por as artes como ferramentas, ¿no? Como ferramentas de coñecemento e de acción social, ¿no? Porque pensamos que poden ser a canle a través da que atrevernos a imaginar, atrevernos a reinventar as nosas relacións persoais, as nosas relacións co espazo público, co espazo urbano. Poden ser a canle que nos permita descubrir, ¿no? A creatividade que todos, en realidade, para vivir, para sobrevivir, temos que ser creativos, ¿no? O que pasa é que non sempre pensamos de maneira consciente, tratase de redescubrir, ¿no? esa parcela que todos temos, ¿no? A partir de aí, pues, os digo, pues, intentar generar experiencias, vivencias, relacións novas, positivas e mesmo sorprendentes que consigan, que poian finalmente digamos perdurar incluso cando o proceso do barrio do vivir acabe, ¿no? O sea que poidan incorporarse de alguma maneira a vida cotidiana e que, por lo tanto, acaben contribuindo pues, a facer de San Pedro un barrio máis humano e un barrio máis hostil. Claro, igual nos preguntaron, é necesario que San Pedro sexa un barrio máis humano e un barrio máis hostil? E, bueno, San Pedro todos temos relación con él, ou vivimos nele, incluída, San Pedro é pues, un barrio con historia, con tradición, un barrio con unha identidade forte, un sentido de pertenza maravilloso, un barrio multicultural, un barrio con tecido vecinal asociativo moi forte, moi organizado, moi dinámico, está rodeado de zonas verdes, un barrio con museos, un barrio que agora mesmo referencia en Santiago que está de moda, ¿no? Precisamente parece como el que é un barrio modélico e en moitos sentidos é maravilloso, pero é un barrio que, como todos os barrios, ten problemas, ¿no?
Nos manexamos un documento de referencia, que é a diagnose comunitaria que elaborou este ano a UTS Porta do Camiño, en colaboración con as entidades, as asociacións e as organizacións do barrio, que constata ou detecta problemas sociais importantes, ¿no? Entre eles, por exemplo, en San Pedro hai unha alta concentración de persoas maiores, de entre elas moitísimas persoas, a maioría son mulleres, hai núcleos de poboación inmigrante de necesitar dificultades de integración, hai moitas persoas dependentes, faltan recursos ocupacionais para mozas e mozos, hai barreiras arquitectónicas que dificultan o acceso a vivendas, a espazos públicos, hai moita vivenda baleira, ¿no? Faltan, por exemplo, itinerarios seguros que faciliten pois, a autonomía das nosas crianzas, ¿no? A súa mobilidade. Ten problemas, ¿no? Como todos os barrios, ¿no? Entón, esta radiografía, ¿no? De aspectos tanto positivos como negativos é o marco de referencia que nos tiñamos a hora de pues, valorar e de preguntarnos pois, para que ou por que un laboratorio de creatividade cidadá centrada no barrio, ¿no? Entón, en realidade, chegamos a conclusión de que confiamos, ¿no? En que invitar as veciñas e veciños de San Pedro un proceso, ¿no? de experimentación social e artística onde eles sexan protagonistas os impulsores e a partir do que, que pode ter un gran impacto social, ¿no? Un impacto social positivo, implicalos desa maneira e ademais un proxecto que de maneira transversal atalle as necesidades que esa diagnose, as necesidades sociais que esa diagnose pois detalla, ¿no? Entre outras, pois, por exemplo, pois a necesidade de actividades que traballen as habilidades persoais e profesionais, a necesidade de actividades que identifiquen o valor dos maiores, a súa utilidade para a veciñanza, a necesidade de unha oferta de ocio saudable capaz de atraer a poboación juvenil e a necesidade de espazos e programas de intercambio interxeracional. Como imos a impulsar esa plataforma de veciñar, ¿no? Que se anime a participar? É difícil, vai requerir un proceso, para iso necesitamos a colaboración de moitas e moitos de vos, ou de todos vos. Para empezar, estamos xa traballando man con man coa rede sociocomunitaria do barrio, vale? Digamos, para buscar as estrategias, perfilar as estrategias que nos permitan atraer a determinados grupos sociais, como poden ser as persoas maiores, ¿no? Unha vez que consigamos crear ese pequeno grupo o grande grupo de persoas interesadas en participar de maneira activa na experiencia, pois empezaríamos a traballar en un proceso que se plantexa de medio prazo, de unha maneira sosegada, moi lúdica, que vai se desarrollar en función dos desexos e que as persoas que conformen ese grupo vayan generando, ¿no? Vai se respetar en todo momento eso, ¿no? Pero sí que temos un plan, digamos, de acción inicial, unha proposta de plan de acción para activar, ¿no? o proceso. E iso é o que vai empezar a introducir Sandra, ¿no? Porque, hasta agora nos contamos, vale, ¿qué vamos a hacer? Vale, moi bonito, pero si nos metemos ahí, ¿qué vamos a hacer, ¿no? E entón eso é o que vos vamos a contar agora. Como dice Andrea, a metodoloxía parte desde o punto de vista de as artes escénicas, ¿no? Que eu, por exemplo, é a parte da que podo comprender máis e na que eu máis me interesa. A primeira parte nos chamamos de contar e compartir. Estamos falando de que se basa en as historias que cada un temos e a nosa relación, esas historias como se relacionan co espacio, ¿no? Co barrio. Entón, en un primeiro momento, con ese grupo que intentaríamos que cada un se sea libre de contar as súas historias de vida, ¿no? Chamamos historias de vida. É unha especie de, crear un espazo no que a intimidade se xa moi respetada e cada un poida, falar do seu propio relato, ¿no? Como vamos a intentarlo? De mi maneira, vamos a partir da parte de show dramático tamén, sempre, a danza e a música. Por exemplo, accións físicas que teñen que ver ca cotidianidade,
pois como antes día fiesta polas mañáns, como, sabes, como te levantas, que diferentes formas tens de levantarte, como das ese primeiro paseo por San Pedro cando te levantas, ¿no? Como volves despois de que volves para casa, como vai o teu corpo cando volves para casa, en que sitios te paras e como te paras, como saludas a determinadas persoas según que insesa o que está contigo. Traer obxetos que son significativos para ti, pois con ese obxeto ti vas a contar unha historia que ten que ver con ese obxeto e que ten que ver co teu barrio, ¿no? Unha foto, a mellor dun momento concreto, ou traemos fotos, momentos históricos do barrio, ¿no? E como te relacionas ti con ese momento histórico, que te suscibe ese momento histórico. Entón, vai ser un espacio de eso, de contar as nosas inversións e con eso, e como traer o que se supón que non sería teatral, traballar a non teatralidade da xente e convertirlo en teatral. Ese é o noso objetivo deste primeiro paso, ¿no? Deste primeiro que depois Andrea vos dirá despois o que vamos a facer con ese traballo, ¿no? Pero primeiro, o motor de arranque é ese, que cada un se sinta donos de ser de pé dunha voz. Hai unha cosa que me encanta de que nos somos testigos de nos mesmos, e é verdad, non hai ninguén máis testigo que nos de nos mesmos. Entón, é unha forma de recoller esos testimonios. E é unha forma de traballar que, por exemplo, que llevo moitos anos traballando con xente que no seu primeiro contacto co teatro, a mellor con 50 anos e nunca fixera nada, e a mellor nunca viu unha obra de teatro que ten pasado. Gústame moito como descubren que de repente algo que paire ser unha cousa que como vai ser teatro, de repente conta moi bien teatral, ¿no? E xogar con iso, xogar con esa confusión entre ficción e teatro, e o que máis os parece máis interesante. Entón, vou a poñer un pequeno vídeo de unha tipa que se chama Lola Viñas, que fai que fai performance e son super teatro e tal, e hai unhas performances super, bueno, non posso pedir unha punta tamén de pode servir, non? Un pouco para... Sí, non é que non vayamos a facer exactamente o que ides ver, non? Pero está moi en conexión, porque ides ver que tamén traballan con obxetos, con fotos e contando testimonios, simplemente, vale? E, bueno, a mí me encanta este vídeo. Bueno, pois este vídeo, por que me pareceu super interesante? Bueno, os pareceu, porque Mansa, o sea, son testimonios reais e vedes que contan incluso as historias co corpo, non? Como se pon nun momento no que rescataban, como se senta, e traballan cos obxetos, e traballan as cancións que eles de susiden eses testimonios. Entón, realmente recolle un pouco que sería este primeiro traballo que estábamos falando, ¿no? Aparte de outras cosas que non pensáramos, pero sí que ten bastante... E nada, aparte que nos quito dicir que nos intentaremos estas sesiones de testimonio da xente, das historias que nos contan, teremos grabadas, ¿no? Para crear ese archivo con esas... que saia a flor, ¿no? Que é o que nos expresa, que aparte da utilidade. Entón, nada, esa sería a primeira parte da metodoloxía, e esa vamos a ver. Sí, a partir de, bueno, unha primeira fase de traballo, sobre todo a través do xogo dramático, que facilite, pois, crear unha relación, pois, libre e creativa coa propia biografía, coa propia historia, coas propias vivencias. A partir de aí, o que faríamos sería sair a pasear polo barrio. Sería, pois, sair a pasear San Pedro, a camiñar. Nun primeiro momento, os itinerarios estarían deseñados a partir dos camiños de vida das persoas que participen, e polo tanto, pues, imaginade, pues, iríamos a pasear, pois, a ruta diaria que fai unha persoa todos os días para irse ao traballo, ¿no? Ou, digamos, estaría sempre ligados a afectos, ¿no? Tamén, pois, por exemplo, pois, aquí no San Pedro digo o meu primeiro vínculo, ¿no? Ou namorei das festas do barrio no ano 1989, entón despois fomos recorrendo, pois, as pequenas, digamos, iríamos todos xuntos a camiñar as vidas das persoas, ¿no? Que temos como compañeras no grupo, ¿no? Sairíamos a camiñar, por lo tanto, habilitando como a mirar como si volveramos a ser nenos, ¿no? Como si, porque para os nenos, se vexo na miña nena, cada vez que saiban a rúa, ¿no? Como da igual a donde, para que, é sempre unha aventura, ¿no?
vai recollendo fixas en todo o presente permanente, non? E todo a sorprende, todo a atrapa, non? E iso que pretendemos con este libro, non? Despois desta fase na que o que habería en realidad sería ver como, digamos, seríamos experimentar como o espazo nos transforma a nós e como nós facemos o espazo, non? Despois deste momento teríamos un grande mapa do barrio na escala, non? Un papel onde empezar a encher pues, con todas as nosas rutas que fixéramos, con fotos, con pues, aquí eso, pues aquí na Morei, aquí donde recollo todos os escoles, donde recollo todos os señales, aquí donde encontro pan. Empezaríamos a encher de contido ese mapa, ¿no? Ata ter unha cartografía afectiva do barrio, ¿no? Paralelamente a todo este momento estaríamos sempre recollendo, ¿no? Facendo arquivos de obxectos, pois de cancións, bueno, habería toda esa, digamos, unha fase como de documentación, ¿no? Despois deste momento, para que vamos a utilizar todo isto? Para pararnos a debater e a reflexionar sobre a experiencia acumulada hasta ese momento, ¿no? E a observar esa grande cartografía afectiva do barrio, esa composición afectiva que facemos do barrio, para pues, detectar, por exemplo, que tipo de exclusións traduce a nosa composición afectiva do barrio, ¿no? Por que espazos non pasamos nunca? Por que? ¿No? Quen se achega? Quen se achegou? Quen ven a participar en proxectos desas características? ¿No? Intentaríamos reflexionar xuntos e elaborar unha diagnose colectiva e a partir dela intentaríamos xa trazar todos xuntos un plan de acción, ¿no? E aí é onde se abre ao indeterminado que ainda non está previsto nin podestalo, ¿no? O proxecto. A partir desa diagnose que nos pagamos, que podemos ir a facer, ¿no? Que facer no barrio, ¿no? Pues, por exemplo, o sea, que esas perspectivas e historias que non están, que nos parece que non están representadas, como podemos incorporarlas, ¿no? Como podemos atraelas ou interesanos facelos, todo este tipo de preguntas, ¿no? Entonces, bueno, eso, diseñaríamos un programa de accións públicas a través das que traballar todas estas cuestiones, ¿no? Pues, por exemplo, utilizar imaginar, pues, pensar, bueno, soy unha persoa porque me cruzo cada día, cada mañá, non sei ni como se chama, pero cruzome cada mañá con ela a sair da casa, ¿no? Para ir a traballar, ¿no? Pois que tal se un día me paro, lle pregunto como se chama, e lle digo, mira, pode acompañar? Se incluso se deixa gravar co teu móvil ese encontro e esa caminhata, cales son as súas impresións, a que dedica a súa vida, etc., ¿no? Ou irnos a, pues, ese espazo polo que nunca fomos, que non está registrado, que non temos registrado na nosa cartografía, e facer entrevistas, ¿no? Coa xente que intentar buscar maneiras de conectar con as persoas, saber como vive, que problemas ten cada día, ¿no? Pouco a pouco pues, ir completando esa cartografía, ¿no? Bueno, con todo isto, pues, podría facerse xa de unha exposición colectiva, todo material de arquivo que fóramos acumulando con grande instalación, pero tamén se poden facer outras cousas, ¿no? E aí é onde, por exemplo, podría entrar a posibilidade, que eso pues, decidiríase conjuntamente, sempre consensuadamente, pues, por exemplo, a posibilidade de crear pues, unha montaxe de teatro documental, por exemplo, onde veciñas e veciños do barrio sexan os protagonistas, ¿no? Bueno, hai en realidade múltiples posibilidades, xa vos digo, o proceso estaría aberto a elas, ¿no? Que ao que o propio grupo queira facer, ¿no? Si que temos pues, algúns exemplos de que se queredes vemos, miran tamén así 4 minutos cada unha, non para, digamos, determinar nada, sino para dar unha idea das potencialidades que poden ter un traballo como do barrio do Bonito. O noso barrio do Bon Vivir, un proxecto
máis humilde e ambicioso, non? Pero seguramente máis humilde, pero pensamos que pode dar moito de sí, pero que claro, para botarlo a andar pues precisamos de tanto persoas que se animen a participar directamente como de establecer tamén colaboración, ¿no? Pues cos colectivos do barrio, con persoas que pues, polas súas ocupacións pues esteades pues ligados de alguna outra maneira a procesos de traballo parecidos ou afins. E bueno, neste estado, ¿no? Estamos en crear unha rede, ¿no? De axentes que nos permitan botar a andar o barrio do Bon Vivir. E nada, hasta aquí a nosa presentación, e agora, pues, en realidad, o que nos gustaría sería que nos derades feedback, que bueno, que quizás pues, alguén teña alguna impresión ou algo que queira comentar, ¿no? Só decir, por exemplo, en relación a posibles colaboracións que temos xa por aí proxecto amigo que é o do mapa, elaborar un mapa emocional de San Pedro, Foro González, unha das responsables, que se quere ela lo explicaría, yo se apetece bueno, para nós, a iniciativa que están presentando as compañeiras é fundamental porque se queremos desenvolver na comunidade, vai moi vencer as emocións e a forma de traballar que nas parecidas, non digamos na comunidade. O Festival Mapa Emocional San Pedro o que pretende é ter unha ferramenta de disponibilidade da comunidade, das súas gentes, onde se localice nun mapa virtual todas as emocións do barrio, non? Emocións entendemos como patrimonio material que está invisible, que temos que visibilizar. Como imos facer? Dinamizando a contorna, aproveitando experiencias tanto as como estas, facendo tamén materiais polo barrio, intentar non duplicar esforzos e acompañar a iniciativas como estas a través de vídeos, de fotos, de entrevistas, de todo o que a xente queira aportar, esa documentación que se localizará nun mapa, pero non nos, na propia comunidade. Para eso, a idea é facer obradoiros de aprendizaxe de alfabetización digital para ensinar a aprender a usar o mapa, de como se localizan as cousas, como pegadas, e que a propia xente sexa a que manteña vivo ese mapa emocional, o patrimonio material que se da, vale? Porque por todos é sabido que o que altera a dinámica dun barrio ou da cidade sempre vai vencerado o patrimonio material, pero ao lado dese patrimonio hai algo que é material, que é o emocional, que debemos de visibilizar, porque é algo que queda non só para nós, pero para os nosos fillos, para os netos, para o presente, para o futuro e o mundo pasado. A idea é que eso se visibiliza para eso mapa, pero coa participación da comunidade. Temos unha metodoloxía de traballo moi similar que as compañeiras, pero sempre ao compás todas as iniciativas que vayan subindo que estén realizadas ao redor, aproveitar espazos onde a comunidade xere ideas, onde a comunidade desenvolva o seu día a día, apoiarnos nas redes sociocomunitarias tamén que hai establecidas no barrio, todos esos agentes socioeducativos e culturais que son fundamentais para acercarnos a comunidades. E despois, algunhas accións de dinamización tamén paralelas ao tema do mapa para ir conseguindo esa documentación que poda visibilizar a parte emocional do usuario. Insistindo que os protagonistas a ser dese mapa non o vamos a emitir que nos queremos que a xente sinta como a él, como a seu, vale, que a xente sexa porque visibilice esa parte material que debemos de ensinar. Está localizada tamén unha cartografía deseñada no mapa. A cartografía en función de todo o que se vaya traballando pode variar a inicial que temos enseñada, pero bueno, en dirección é visibilizar o que non se ve e que forma parte do noso contexto. Esa idea xeral, dicho a lo bruto. Gracias por... Vamos. Pues nada. Nesto estamos, non sei, pues, si os parece de interés, se os parece que é algo que poda funcionar, que algo se poida realmente ter unha función no barrio. Unha cousa, perdón, que me esqueci, si que temos pouco a pouco no sistema promocional, o seu objetivo é tamén perseguir o diálogo interxeracional, vale, a través dese propio mapa. Darle valor ás persoas maiores do noso barrio, porque moito do emocional
está tamén nas súas mans, non? Hai cousas que podo saber, historias e historietas que se contan, pero creemos que esa riqueza está nas mans dos nosos maiores e un pouco tamén vamos a intentar dar o protagonismo de lo que les quede. Bueno, pues nada, hasta aquí. Miguel Miranda. Deixámonos abraiados e abraiados. Que vas a decir? No, que, bueno, que o caso que seguro que funciona porque hai moitísimos exemplos de esto, ¿no? De traballar sobre un barrio, de articular, de facer redes e de encontrarte a xente. A mí me parece que será super emocionante e interesante, penso que o difícil este punto de partida, ¿no? O de meter o detonante e que a xente de pico o anillo de querer empezar a colaborar, de que maneira, ¿no? De que maneira te podes organizar, como, que horarios, que semanales, cuándo, ¿no? Todo isto, como o compaxinas coa túa vida, ¿no? Pero o de ter un querer aportar unha amiga, ¿no? De poder facer unha rede de todo iso. Eu personalmente non son do barrio de San Pedro, non teño digo así, non lo digo, pero me parece interesante. Levo un actor, levo traballando con contrato documental pues, un par de anos, xe traballo con Lola Arias, que é unha peza, chicos, e nos interesa moito o tema tamén da xente maior e de como o seu pasado e como xoga co seu pasado, non? Igual que, non sei, se me está pensando moito tamén toda a xente que leva aquí vivindo toda a vida e como vai vendo cambiar o seu barrio e como xestiona, ¿no? Tamén, para ben ou para mal, ¿no? Porque pode ser por un lado moi gratificante e por outro lado pode ser o seu punto doloroso, que sei, esos cambios, esos procesos de cambio me parece moi interesante. Había de presente unha parte de este premio que todo hecho en general. Sí, que me parece súper necesario. A nivel social es necesario, bueno, que empieza a proliferar por todas las do mundo, diría. Sí. Eso tenemos un pouco esa carencia. Exacto. Y me parece súper importante a nivel para mí, personalmente, que estoy haciendo eso de ficción, las artes, pero cada vez más. Sí. Un pouco de cambio, el poder traballar en comunidade como muchos usualmente con outras compañías. O ano pasado fixemos un traballo con outros estudios e o grande cambio para mí a este nivel de ficción realidade, como creo que é a Manala, pues nos hablé con Lola y me parece muy interesante a nivel social, muy importante a nivel de las artes escénicas, que pasar algo así, hay que pasar algo, me parece importante que estés en la rúa también, sino que es esto, digamos, fechado. De auditorio, que está muy guay, pero que tiene que haber más y que la protección es muy importante. No sabemos que eso, hay un poco bolsa, que no está muy interesado de esa cosa intergeneracional, no sé cómo decir, pero intergeneracional de historia recente, familia, espacio real. Un clima de confianza que os convide a participar, ¿no? De alguna manera. Entonces, ese o traballo que queda ahora por diante, ¿no? Que pasa que sí, importante tamén trasladarlo a persoas como as que estamos aquí, que o ben vimos en representación dun colectivo do barrio, o ben somos persoas relacionadas con, por exemplo, de documental, líneas de traballo, pues a vos achega, metemos animales a participar, que vamos a colaborar de a equipa organizadora, enriquecendo o proxecto de mil maneiras, ¿no? Entón, bueno, digamos que necesitamos tanto de un lado como do outro, ¿no? Entonces, bueno, tratase de crear sinerxias, de facer rede nas dúas partes, ¿no? Buscando todo o traballo real que queda que estoy traballando con grupos sociais determinados, que hacer cousas con eles, que logo os animen a participar en algo así, ¿no? Entonces, bueno, a ver como vai. Unha dificultade que sempre ha existido, que se sean cousas no barrio, algunhas de memoria, fotográfico, é unha cousa, a dificultade para chegar aos traballadores, interés nacional, é complicado. Se va a costar, sobre todo cando os objetivos son objetivos amplos,
queremos conseguir tal cosa concreta, con todo o equipo, ¿no? Obviamente sabes proxectos distintos que están abertos, pero tamén dificulta que as persoas se integren, ¿no? E queren saber en concreto que vamos a facer un parque, o que vamos a facer. Claro, que a primeira pregunta que van a hacer, sobre todo persoas que son mayores, ¿no? Entonces, en ese sentido aparece eso. Lo que non sei se dentro das cosas que estabais comentando, hay algo aquí que pode parecer interesante tamén, que os contadores de colectivo máis que traballan durante todo o tempo, que sean as fiscales, non sei se hai unha actuación puntual, unha reflexión puntual sobre un espacio concreto, si é un espacio urbano ou sobre unha causa concreta, un motivo concreto, pode ser emocional ou urbano, cualquier cosa igual, os sociais, a lo mellor se tamén que no medio do tempo do proceso e do paso avanzado, pues, a mí fan unha toda actividade, animación, máis puntual, máis corta, que poden aparecer a máis persoas, ¿no? Que menos se explicou, ¿no? No, de hecho, lo de que... Pero eso puede ser interesante, lo apuntamos. Porque habría unha primeira dinámica de traballo orientada a ligar a vida e o espazo do barrio para facilitar que ustedes a composición, ¿no? E traballar a comunidade de maneira conxunta e tal, do espazo do barrio, de unha cuestión afectiva, ¿no? E a partir de aí, digamos, dar unha base a partir da que todos, puderamos reflexionar sobre que cousas nos preocupan do que está pasando no barrio, de como vivimos no barrio, a mellor, pues, aí decidirse poñer o foco en algo concreto, un problema concreto, ¿no? Que abordar, abordarlo, digamos, de maneira específica a través de, pues, accións creativas, de tipo creativo, ¿no? Que o propio grupo xenere. Entonces, todo isto é importante decir, o sea, non podemos, digamos, predeterminar, porque se trata de que precisamente o colectivo que se poida crear sexa quen, digamos, decida que o que lle preocupe o que non, que lle importe o que non, que quere falar de que non, ¿no? Además, se están subiendo como cosas paralelas porque se va uniendo, ¿no? Claro, exacto. Sí, nese sentido... Sí, digo, que sí que creo que está vendo como máis cosas, porque, por exemplo, na xuntanza tamén, o sea, aparte de lo que está apuntando por máis dos grupos, ¿no? Por exemplo, hai pouco tamén veo outra persona, Carlos, que viña de Londres a hacer unha proposta que íbamos realizando e que a vai a expoñer agora a final de mes. Tamén quería facer unha presentación aquí, foi o último que nos dixo. E, por exemplo, o diagnóstico este do goberno do que falábamos, nós, por exemplo, tamén formamos parte dese colectivo, que é unha rede que está máis ligada ao ámbito tamén de servicios sociais, instituciones escolares e demais, donde eu comentaba a ela que mellor na anterior reunión que se quería o mellor un pouco presentar un pouco a dinámica do matador e demais, o que nos coincideu así como moi mal, se quedou todo a presentar o novo proxecto e, bueno, o mellor é interesante que podades vir para a próxima xuntanza. Comentamos que é agora, o sea, en breve, en un par de semanas, coincidamos de vacacións, pero, bueno, que o mellor podría ser presentar, o sea, o matadoiro, pois o mellor máis a proposta, ¿no? Nos, como formamos parte da rede, podemos propoñer tamén, ¿no? Digo, porque a mellor tamén é interesante ir unindo cousas que xa están aí dentro do grupo ese. Non sei que é así, senón claro, e dentro da diagnóstico, unha das cousas que propuxo a xuntanza que se leva, o sea, pouco a pouco, pero se está intentando traballar, tamén co tema da idea que para estas aquí varias veces de que un barrio que é bo para as persoas maiores é bo para todo o mundo, e neste sentido xa levan feito dende este grupo, sobre todo impulsado por a xuntanza, xa levan un ano currando, facendo asambleas con persoas maiores, recollendo e demais. Entón, que o mellor é un punto de vista creativo, ¿no? De posta en claro, nós temos como podemos traballar de maneira conectada, ¿no? Claro, igual, nós, sobre todo o rol xunta tamén formamos parte da comisión de festas, entón, por exemplo, a semana que ven tamén temos asamblea, o cual, bueno, tamén o podemos trasladar. Genial, claro. Tamén para iso la semana. Sí, bueno, que non haxa cousas como blocos só de amor que non se xuntan, senón que exacto. Sí, se explica. Bueno, pues muchas gracias por venir a todos. Ainda queda algo por aí, que se me gracias. Bueno. Chicas, vamos, gracias.
pero